Interrompemos a programación habitual para comunicarlles unha nova de última hora. Morre a cantante Cecilia ao bater o seu automóvil contra un carro agrícola. Un dos músicos do seu conxunto que viaxaba con ela correu a mesma sorte. Nun sinistro que nos remite ao accidente de circulación do cantante Nino Bravo, hai 3 anos. Este último faleceu ao derrapar e saírse da estrada no coche que conducía preto de Tarancón, en Cuenca. Noutra orde de cousas, o estado das estradas nos arredores do Pico. Madre mía, rapaces, eu estou en shock. Eu isto non o supero, Pepe. É que quen olvida onde estaba e que facía o día que faleceu o seu cantante favorito. Cambiarán moitas cousas, pero hai artistas que nunca deixarán de soar porque o seu legado é inmortal. Que tal? Moi boa tarde, Moi boas tardes, Pili. que tal? Hola, querido público, moi boa tarde. Estamos aí xuntos en directo, 4 da tarde. Bueno, unha tarde perfecta para vernos porque hoxe Pili un pouco tarde de mantiña sofá. Pois sí, pois cambiou o noso tempo, Rocío. Que mal, que non me gusta este tempo, que lle diga, fai frío. Madre mía, que están vendo as imaxes hoxe en Lugo amanecían con neve, Pili. Pois sí, increíble. No mes de abril. Unha semana estábamos na praia e hoxe nevando. Estaremos en Lugo. Bueno, e mirade a Belén, Pili, que hoxe volve o reto de Xuntos. Hoxe que é? Bueno, pois non sei, que nos terá preparado Belén. Pois ni idea. Que levarán esa bolsa? E onde estará? Pois non sei, dentro dun rato sabemos. Só lles dou unha pista, hoxe a cousa vai de gastronomía. Pili e eu estamos, como sempre, tan ben acompañadas nesta mesa. Totalmente. Dos mellores colaboradores da televisión, Carmela Amado, Pepe del Real, benvido. Gracias. Carlota Mosquera, Javi Sánchez. Hola. Bueno, como estades? Pues sin temor. Nos habéis temor. visto e moi Sin fresquiños temor. para o día que fai. Como se Sí. nota a xuventude? Totalmente, Os totalmente. Pero porque neste plató sempre hai Sempre hai moita moito calor, calor. e moito amor. Entón, estamos así revolucionadas. Sí, señor. Gústanos sabelo, gústanos sabelo. Bueno, Están florecendo. Eso é, Están que hai. florecendo. Padinsa se pusera cas gafas de esquí Non pode ser. e a neve derretiuse cando la chegou. Eu xa Non pode quitei os ser. nórdicos da cama, Rocío, e teño que volver a poñer. Guardei o abrigo tamén e tuve que volver a sacar. É que vimos Pois este tempo colledeo, que bonito, porque o que teñen estas estrelas, Pipi, Pili, Pepe, que trascenden o tempo e as novas xeracións teñas como se foran da súa propia, non? Sí, totalmente. Na nosa terra xa ves que temos uns talentos maravillosos que le temos que envidiar ao resto do... Non, bueno, el cantaba este himno á súa terra que era Valencia, pero aquí temos grandes artistas que vamos, tamén fixeron himnos a esta terra que temos. Absolutamente, que de feito, que vos parece eso de que os artistas lle adiquen temas á súa terra de nacemento? Claro, Nino Bravo a Valencia, aquí como ben di Pepe, a Galicia temos, pois, en fin, infinidade de exemplos. A ver, a mí pareceme algo bastante lóxico. Quero dicir, un artista ao final é unha persoa que bebe da sensibilidade e a terra tira moito. E a terra levántanos emocións e vimos dun lugar. Entón, a mí parece absolutamente normal, por exemplo, que Ana Quiro fixera, por exemplo, tantísimos cantos a Galicia e logo eso se reflectiu en que conectan con nós. Bueno, de Ana feito, lle dedico a Castañeda, que é onde ela naceu, A Castañeda, ten unha canción. Claro. Moitos desos artistas falecidos tráxicamente, Nino Bravo, Cecilia, e que morreron nun accidente de tráfico na estrada. E Bruno Lomas tamén, inda que Bueno, fora aquí- moitos anos despois. Aquí con esta brétima e con estas choivas temos todos os puntos para tener un Sí, accidente e o tamén. estado das estradas non era desto, lembrámonos todos de que non era o máis axeitado, pero Era feliz en su matrimonio, aunque su marido era el mismo demonio. Tenía el hombre un poco de mal genio y ella se quejaba de que nunca fue tierno. Desde hace ya más de 3 años recibe cartas de un extraño, cartas llenas de poesía que le han devuelto la alegría. ¿Quién le escribía versos? Dime quién era.
¿Cómo será aquel que tanto la estima? Sería un hombre más bien de pelo cano, sonrisa abierta y ternura en las manos. No sabe quién sufre el silencio, quién puede ser su amor secreto, y vive así día tras día con la ilusión de ser querida. ¿Quién le escribía versos? Dile quién era. ¿Quién la mandaba flores por primavera? ¿Quién cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, le mandaba un ramito de violeta? Que raíña é a nosa Pili Pampín. Gracias, amores. Que bonita, Pili, esta canción Esta de canción Cecilia, preciosa, ¿no? sí, sí, sí. Tiña cancións fermosísimas, Esta canción está baseada nunha canción que escribiu, unha historia que escribiu Cecilia cando era adolescente. En serio? Sí? Ai, bueno, eso non Que é sabía. como a inspiración que se ten, ¿no? Que ter alguén ao lado que che escriba, que, Bueno, pero que se final comunica desta- contigo, que che mande Pero ao final flores. desta canción hai que escoitar a letra. Non vou facer spoilers por se acaso alguén non se No, dera no, conta. sí, di. Pois que ao final era o marido que lle escribía primeiro, Claro, bueno. de certa maneira, lla maltrataba psicolóxicamente, do outro xeito se comportaba como un amante que lle mandaba ese remito de violetas. Era o marido. Era o mesmo demonio que ao mesmo tempo, vamos, que lle facía un bullying da... Madre mía, bueno, como son os artistas, Pepe, que ao final a través das súas letras, bueno, Hombre, pois contan... contanos a A súa súa vida, vida. a súa vida. Bueno, mira, Shakira. Mira, Shakira, que estamos aquí vivindo unha ruptura en directo máis actual imposible. Isabel Pantoja. Eso, Bueno, Todo bueno, Marinero outra, de Luces. outra. Aitana e Sebastián Yatra. eso, mira. Hablando de todo con novos discos. Bueno, divos unha cousa, con ter aí un mozo, un marido que nos cociñe de vez en cando, Sí, sí, tamén, Eso tamén. tampouco É que está meta a mal. roupa na lavadora tamén está algo moi ben. así. Bueno, pero ese é o mínimo, Eso é o mínimo. E Pudo ti, Pili? superalo. Eu personalmente a de Nino Bravo. Sí, a de Nino, A de Pili. Nino Bravo, sí, Pero sí, tiras sí, moi sí. pequena, acordaste daquel día? Sí, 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 me acordo porque claro, no establecimiento o público de meus pais que tiñan, pois aquelo foi unha revolución. A xente toda a mirar para o televisor que morrera Nino Bravo, e a mí quedou marcada. Home, que... Madre mía, qué pasada, Pili. Ai, como canta me este encanta rapaz, este como rapaz. canta, Michael, por Dios. Que me encanta este rapaz, Michael J. Rey. Que, a ver, temos que recoñecer todos que fai uns anos facíanse auténticas barbaridades. Vos non viaxastes, Alejandro, sen cinturón. No en colo, fin. claro. de aquí a Sagunto, me acordo E 6 ou perfectamente. 7 no coche. Sí, sí. Sí, sí, non, cousas así que, a ver, todos recoñecemos. Ai, madre mía, de verdad. É que ten que interrumpir tamén momentos como este. E quen é? Pois que será o comité... Bueno, o Garabanciña, Ah, ollo. non Ai, que iría igual de está de boda boda outra outra vez. vez. Fortuns calquera dos Vou, dous, está vou. claro. A ver, quen é? ¿Sí? Ay, hola. O comité. Ui, o comité. ¿Qué tal? Ah, está contento, di. Ah, ¿sí? Ah. Vale, vale. Pili, que te poñas, que quere falar contigo mellor. Que privilexio. Ponte. Pero diga non ben xuntos quero ser artista. Non sei. Tes unha chamada, Pili. Que quere? Non sei, Pili, non sei. Ai, que quere, por Dios, ir unha que quere falar Garabanciña ao contigo, comité. eu que sei. Estás moi solicitada. Sí? Hola, que tal? Boa tarde, comité. Pois podía estar nas Canarias, pero estou aquí en Galicia. Gracias. Que lle gusta Cecilia. Ai, gusta de Cecilia. Hombre, sí. estarán cantando. Bueno, Bueno, xa cantei antes unha canción, comité de Cecilia, gustoulle? Ai, pois moitas gracias. Ai, é para dar máis gracias. Ai, que majo. Que detalle. Que ben. Non creo, E logo? Que lle pasa? Que lle gustou, sí, gracias. Ai, que medo. Que pasa, Pili? Pili, que che está dicindo? Que quere que lle canta a súa canción favorita de Cecilia. E cale? Cal? Ai, quere que lle cante Dama, Dama. Dama, dama. Bueno, bueno. É un melómano este do comité. Pero mira unha cousiña, comité.
vamos ter que ir a publicidade un pouquiño, nada, vivo rapidamente e cantolle a canción. Parece ben de dama a dama? Pois temos que ir a publicidade. Despois seguimos falando si quere. ¿Qué dio comité? Ay, bueno, pues nada, que di pi, que cantas despois de... Canto despois da publicidade. Veña, pues nada. Puntual cumplidora del tercer mandamiento, algún delicio con eso. Buena madre y esposa de educación religiosa. Si no fuera por medio, sería la novia en la boda, el niño en el bautizo, el muerto en el entierro con tal de dejar su sueño. Dama, dama de alta cuna, de baja cama, señora de su señor, amante de un vividor. Dama, dama que hace lo que le da la gana, señora de su señor, mujer por un vividor. Ardiente admiradora de un novelista decadente, ser pensante y escribente de algún versillo autor, aunque ya no estén de moda. Conversadora brillante en cóctel de 7 a 9, hoy nieve, mañana llueve, quizás pasado truene, envuelta en seda y en pieles. Dama, dama de alta cuna, de baja cama, señora de su señor, amante de un vividor. Dama, dama que hace lo que le da la gana, esposa de su señor, mujer por un vividor. Viva Cecilia, viva Pili Pampín. Seguimos aquí xuntos en directo na Televisión de Galicia cando son as 6 menos 10 minutos da tarde. Bueno, Pili, fixeches feliz o comité. Fixe feliz, Espero que bueno, este home non volva a chamar. E a miña E a tua nai tamén, bueno, pois mandamos un biquiño desde aquí a tua nai. E o comité tamén, que temos que ter tranquiliño e contento. Comité gustáballe Cecilia. Bueno, ten bo gusto comité. Unha cousa, a miña nai non é o comité, malia as sospeitas, que conte, Chembo de home, xa lles digo que non, que falamos aquí, verdad, Pili, con él. Sí, total. Non é, bueno, en fin, a ver se un día se manifesta, tamén vos digo. Chicas, ¿qué tal? Todo bien. Todo bien. Claro, es que me trae tortilla para Sin ningún tipo de presión. Se acaba. Merecido, porque qué valor o de Carme Avendaño e tantas nais para enfrentarse. Sufreron nas propias carnes cos fillos. E cambiaron a conciencia da xente por Pepe, Pili, que Mulleres máis fortes. Se che borra un fillo por a maldita droga, eso ten que ser para unha nai. Porque, claro, por moito que o intentes axudar, se está metido, eso é tan difícil, Inda que temos medios, eu penso que hai que... Sempre está aí. Sempre está aí, hai que estar... Hai que estar pendente, Sí. sobre todo da... Eu teño 2 fillas adolescentes e de verdad que é o que máis lle recalco, que cando saian, por favor, que teñan sempre a súa copa na man ou que sea, que non a solten, porque... Carmela, hai que de che todo. pareceu esta testemunha? Grandes Tania e Rubén, que se van a preparar porque, Pili, tes curiosidade por ver quen son os nosos concursantes desta tarde Estou deseando, Rocío. do nosos asuntos Quero ser artista, porque que chívame que hoxe temos de todo, Pili. Ai, sí? Sí, Genial. hoxe, como sempre, Madre todo mía. tipo de disciplinas no nosos asuntos Quero ser artista, que comeza xa. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles faramos, con tantos ser trapos de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso.
beso. Firma talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Grandes, Pili, Tania, Rubén, o noso xurado de Xuntos Quero Ser Artista. Bueno, Marta, benvida. Como se chama a tua avoa? Mary. Mary. Que bonito, pois dille algo a tua avoa. Quérote moito, avoa. Espero que che guste moito a actuación porque che dedico a ti e quérote moito. Que bonito, rapaces. Pois agora acabas de recordar moitas cousas a mí tamén, porque esas miñas primeiras actuacións sempre lles dedicaba a miña avoa, o sea que ole por tu avoa, que está viva. Ai, É que os avós deberían ser eternos. Sí. Os avós deberían ser eternos, sí. Que tal? Como estás? Moi ben. A verdad que estaba nerviosa, pero chegar aquí estou moito Sí? ben. Tranquilizou o plato? Que ben. Bueno, pues... Que nos vas a cantar, sí. claro? Lo saben mis zapatos, de Pablo López. Oh, que bonita. Qué bonita Temazo. canción. Sí. Queremos escoitarte, Sa, estás tranquiliña, estás Sí, preparada. estou moito ben. Unha curiosidade, a túa primeira vez nun plató? Sí. Isto, bueno, esperemos É a que o primeira xurado vez? teña en conta. E está tranquila, Sí. moi ben. O Sí. que hai que, eu sempre digo mesmo a todo o mundo, hai que vir aquí a disfrutar e a pasalo ben. Así que xa sabes, o escenario é teu. Moitas grazas. Un aplauso. No quiero correr, lo saben mis zapatos. No quiero pedir, lo saben los ingratos. Quiero que aparezcas, quiero verte cerca, quiero merendarte al sol. Quiero pelear, lo saben los cobardes. Quiero celebrar, lo saben los que arden. No quiero olvidarme, no quiero escaparme, no quiero pensar que fue un delirio. Yo te quiero matar y no lo sabe nadie, no lo sabe nadie. Te quiero matar de amor y no lo sabe nadie, nadie puede imaginarse el Muchas gracias. Primeira vez nun plató, Mi Non madre, parece. que maneira de estrear hoxe xa aquí. Si é que xa decíamos que a terceira tempada íbamos a ser exixentes, pero como para non selo, porque pedazo artistas que están pasando por este escenario. Muchas gracias. Marta, pedazo graves super afinados que tes. É super complicado facer as notas graves, ou a min personalmente é complicado, pero ti tes un rexistro vocal, un gusto cantando, e ademais tiñes como moi dominada este tema, non? Levas moito tempo, aínda que é a primeira vez que estás nun plató, levas moito tempo cantando este tema. Pois a verdade é que non, que foi esta última semana que eu tiña outras cancións pensadas e dixen, pois sintinme a gusto con isto. De feito, falei no ca miña profesora de canto e dixenme, sempre mandas cambiando a última hora. Sí, a verdade que foi algo de última hora. Es un pouquiño indecisa, entonces, Sí, sí. ¿no? Pois teño que Mima. dicir que no escenario non notouse, Nada. porque dicía que é a primeira vez, pero eu noteite como moi desenvolta no escenario, como moi profesional. Dicir que hasta incluso noto que o texto da canción estaba moi traballado porque estabas metida na interpretación totalmente. E eso pareceme un grado xa de profesional. O sea que moitas felicidades. Moitas gracias. Sí, creo que estuvo moi ben, Marta. Eu había momentos en que me parecía Shakira. Sí. Sí, houve aí unhas partes que tirabas por aí. Moi segura, moi convencida do que estabas facendo. Parabéns pola tua Moitas actuación. grazas, de verdade. Buah, qué bonito. Bueno, ¿qué estará facendo a túa avoa? Está na casa Sí, véndote. estará chorando. Vaya. Seguro. Que estará facendo ela? Creo, estáme dicindo que ves con quen besose, quen te está esperando aquí. Como os vais, están aí. Ai, que a mamá está chorando. A
Anai está chorando. Bueno, non sei se me podo acercar, voulle pedir permiso ao equipo, é que eu teño que preguntar aos teus pais, por favor, é que está súa Anai chorando. Que tal? Moi boa tarde. Vanme matar os meus compañeiros, pero que levántate, por favor, levantade vos. Como vos chamades? Antonio. Azucena. Buah, aquí chorando a familia, Pili. Como a vistes? Primeira vez a rapaza, Muy bien, muy bien. Sí. La verdad que sí. Pero muy bien, muy segura de sí misma e que además que se esforza muchísimo por todo, sempre unha luchadora. Moi orgulloso dela. Estos días estaba nerviosa? No, estou moito máis nervioso. Tuvo tantos exámenes, tuvo unha semana super atareada, pero aí non falla nada nunca. Mamá, vai dar un abrazo a nena que eu fixo señal, corre aí. Que estabas máis nervioso ti, dicías que a rapaza, a primeira vez que, bueno, bastante nervioso, sí. Fixo señal. Que gusto coñecervos. Tomade aí asiento. Pois nada, Marta, corro backstage e moita sorte na semifinal. Madre mía, que carrusel de emocións. Xa está. Xa a primeira na frente, a primeira na frente xa. Aplauso para un Hills, aquí estades. Bueno, Pili, a ver, se o entendín ben, ides a facer algo cos tacóns, hoxe. Sí, imos bailar unha coreografía de Beyoncé feita pola nosa directora, Janet Feal. Estamos moi agradecidas de estar aquí. Ollo aí, Pili? Tacóns, deseando vela porque é a primeira vez que a vamos a ter no concurso. Co que custa andar con tacóns, Tania, como para porse aquí a... Eu estou sufrindo por esos peiños xa. Que eu sei o que se sufre e agora cando os vin entrar dixen, ai, como lle teñen que estar doendo esos peiños. Eu non teño experiencia en andar en tacóns, pero entendo que é complicado e respírase poderío. Como que non tes experiencia se cando me descuido no camerino que estamos eso queda entre roubando? nós, Tania. Estamos roubando a cada paso. Ai, cántame estos segredillos. Aquí vamos a sacar cousas moi sucias. Millor vemos ao baile. Sí. Que unha canción de Beyoncé ides cantar. Ou, perdón, bailar. Sí. Perfecto. Sí, sí. Pois deseando vervos. Moitas grazas. Estou intrigada. A ver. Un aplauso moi forte. Give me some. See me up in the club with 50-11 girls, posted in the back, got my things in my grill. Brooklyn brim with my eyes sitting low. And every boy in here with me got that smoke. And every girl in here gotta look me up and down. All on Instagram, cake by the pound. Circulate the image every time I come around. Jeez, oh, you tell me how I'm looking, babe. What is all for you? Just walk my way. Just tell me how it's looking, babe. Just tell me how it's looking, babe. Do this all for you, baby. Just take aim. Tell me how it's looking, babe. Tell me how it's looking, babe. Drop the bass, main and bass get lower. Radio say speed it up, I just go slower. High like treble, puffin' on the music. The man ain't ever seen the booty like this. And why you think you keep my name rolling off the tongue? 'Cause when you wanna smash, I just write another one. I sneezed on the beat and the beat got sicko. Young say all on his mouth like liquor. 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 Like liquor, like liquor. Young say all on his mouth like liquor. Young say all on his mouth like liquor. Young say all on his mouth like liquor. Like liquor, like liquor. Madre mía, que poderío, que power, non? O destas rapazas. É que eu estaba intrigada porque non sabía moi ben o que me iban a facer. Como me dixeron que iban a facer unha danza cos zapatos, se refiere que a danza é facela con zapatos de tacón. Sí. Claro, eu estaba mirando pos pés a Pensabas ver que iban a cando... hacer aí malabares, claro, non? non sabía moi ben por onde iban os tiros. Eu non facía máis que mirar os pos zapatos. Pero estuvo moi ben, Moitas gracias.
Eu quizás un pouquiño podo estar de acordo con Pili porque, aínda que sesa bailar con tacóns, sí que esperaba que igual os tacóns tiveran un pouquiño máis de protagonismo. Teño que dicir que sou un fan de Janis Marshall, vale, coñezo un poquito a técnica e gústame ver bailes deste tipo. E si igual, sabes, cando quedas con un rapaz que te gusta, que te encanta, e despois de cear con él dices, gustábame, pero hai algo que non me encantou. Pois un pouquiño foi o que pasou con esta actuación. É certo que o fixeche de señal, pero a mí houbo algo que non sei que... Que che faltaba? Sí. A mí tamén. Non sei que... Sí, a mí pasoume tamén un pouquiño, como que me faltou aí un pouco de chispa, e sí que eu suelo fixarme moito pois na coordinación que levades, e sí que é certo que métricamente cadradas non ibades, vale? A veces unha tiña o brazo arriba, outra tiña o brazo abaixo cando tiñades que ter todos arriba. Entón eu son un pouco quisquillosa niso, e aparte que estamos nunha tempada moi exixentes. Eso non mos quita o mérito e o ben que o fixestes, por suposto. É por pollerme aí un pouquiño quisquillosa, pero estuveste de chicas. Claro que sí. Un aplauso moi forte, rapazas. Correr aí o backstage e moita sorte nesta semifinal. Sabemos que o xurado, bueno, pois ve moi exixente nesta nova tempada. En fin, non pasades ningunha, rapaces? É que o nivel é moi complicado, o nivel é moi alto, Rocío. Se non, se llevamos a decir que nos gusta todo, pois... Sí, bueno, benvido, Alberto. Moitas grazas, igualmente. Imposible facer máis cousas en pouco tempo, que nos contou aí un minuto. O tempo é un dos meus problemas, precisamente. Pero bueno, levo como podo. Compoñer, cantar, en fin, Pili. Hola, Betoz, boa tarde, que tal? Hola, boas tardes. Que nos vas a facer, un tema propio? Non, esta vez, a pesar de que advertíronme que é un tema que está bastante visto, un dos temas que máis gostan de tocar. Cal. Os vou sorprender con Lela, que en galego, que é un tema que góstame bastante, precisamente por a historia que ten detrás. É un tema escrito por Castelao, pero que hasta uns anos non descubriuse realmente a súa autoría de quen o compuso. É un tema que para min vale moito. Claro, a ver, é un tema, aquí por exemplo en Xuntos Tania escoitámolo moitas veces porque forma parte do noso acervo cultural. Estamos acostumbrados a escoitalo mulleres. Estou deseando escoitarte. Pois sí. Venga, Betoz. Vamos aí. Pois é o día, presidenta. Un aplauso forte. A ver, un momentiño. A ver, entro aquí. A ver, creo que hai un problemiña coa túa guitarra. Xa está. Veña, perfecto. Un aplauso. Están las nubes llorando por un amor que morreu. Están las ruas molladas de tanto como choveu. Están las nubes llorando por un amor que morreu. Están las ruas molladas de tanto como choveu. Que no morro, quiero mirarte, nas veniñas los teus ollos, no me deixes, ten compaixón de mí, sen ti non podo vivir. Porque no morro, quiero mirarte nas meninas dos teus ollos, no me deixes, ten compaixón de mí, sen ti non podo
Moitas grazas. Pois con razón quería Pili escoitarte xa. Que pasada. Pois sí. Increíble. Pois é que me deixou, é que eu esta canción levo no meu repertorio e deixoume... Estou acostumbrada a escoitar. Tania, por que non vas cantar un cachiño? Ai, pois sí. Así que Tania tamén a canta, sí, Que un fan aí cachiño. un dúo, Claro, verdade? é que Tania é unha das túas favoritas. Tamén. É que eu sempre me presentei aos castings con este tema. Sempre, a todos os castings que me presenteime con Lela, sempre. E é unha das miñas cancións favoritas. Ahora, é a primeira vez que a escoito na voz dun home e coa personalidade que ti tes, e a verdade é que bravísimo. Estou hasta Acongojada, así, fina, para cantar Hai que ser contigo. fina, Facemos un sí. cachiño xuntos. Que pasada. Veña, dame tono. Veña, sí, pero eses agudos que te marcaches, cuidado, eh? Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Leliña, porque eu morro, quero mirarte nas meriñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de mí. Sen ti non podo, sen ti non podo. Que viva a música en directo, que viva xuntos. Qué bonito, Isto non estaba ensayado. No, para nada, de verdad. No. Das fe, non, Alberto? Esto acaba de ser en directo, a verdade que acaba de encantarme, acaba de quedarme, xa estaba nervioso, agora estou en outro nivel. Fixestes un dúo maravilloso, eu me tira neste embolao, que a pobre ainda ten que marchar agora para actuar, vai para Ribadeo, vai cerquiña tamén, esperade por ela que xa vai o grupo inteiro, eh? Esperade, Ribadeo, esa canción eu quero nos potis, xa, este dúo, este Hai dúo, un dúo temos que facer. Betoz, non? Sí, Beto Triple Z. Falámoslo Rubén e máis eu agora. Hai partes en que vas moi ao límite, ten moito cuidado nese sentido, pero estuvo a actuación repleta. Moitas grazas. Fantástica, e cando fixeches con Tania, ademais, a remataches porque fixeches aí unhas voces que quedaron increíbles, que non tiveches oportunidade de ensaialas antes, e que foi cosa de deixarte ir a favor do arte. O sea que, moitísimas felicidades. Parabéns. Unha pasada, creo que están os teus pais no backstage, así que non nos pagamos esperar, non? Veña, imos aí con eles, moitas grazas, muai. Que bonito, Ainhoa, benvida. Canto apoio e gustoume moito eso de quero alcanzar con ansia o meu soño, dicías, non? Sí, gustame moito cantar e oxalá poder chegar a dedicarme a isto nun futuro. Ainhoa, é a primeira vez que estás nun concurso de televisión? Sí, de televisión, sí. Pero estás... Bueno, de concurso no, pero actuacións e tal xa teño feito. actuación. Pero en televisión, sí. É a primeira vez que estás nunha orquesta tamén, este ano? Sí, este ano. Eso, se te queres dedicar a cantar, eso vai che dar moitas tablas, vas a coller moitísima confianza con cada tema que fagas. Aproveito. A veces parece que non, pero unha verbena, aparte de queimar, cando chega agosto e setiembre, pois coller moitas tablas para Sí, é a mellor escola que pode ter, desde logo. A mellor escola. A quen lle queres dedicar a actuación? Que dicíasme que hai alguén que queres coitar con, non? Quero ya dedicar a miña avoa tamén, que é o meu pilar fundamental para seguir con canto e a que me apoia sempre. Que bonito, pois. Pois para ela, vai.
Ainhoa, como se chama a tua avó? A miña aboa, Matilde. Pois dedícalle a Matilde a canción. Filla abuela, pa ti. Sí, dedicada para ti. Un aplauso para Ainhoa. Un gato blanco de buen humor, un búho sobre el televisor, un buen en el aire, olor a incienso, sus ojos dulces de un rosado intenso, de filtros contra la soltería y las recetas de la alegría, lee el destino en las estrellas, te dice solo cosas bellas, mamá. Mamá María, mamá María, mamá María, mamá María, de mi futuro, dime qué hay, sería estupendo si fuese un rey, aquella rubia americana, o se enamora o la transformo en rana, me muero de la curiosidad, dime un poquito de la verdad, quiero saber si con este amor seré feliz o tal vez será peor, mamá María, mamá María, mamá María, mamá María, Que pasada. Que guai. Ainhoa, fijaste que pusetes o público en pé dende a primeira nota que deches? O sea, pusetes o público en pé dende a primeira nota. Sí. Súper afinada. Tes Tengo un público color... no vote. Sí, total. Sí. No, tes unha voz super bonita, un acorde de voz moi bonita e eres moi afinada. A verdade é que me gustou moitísimo a tua actuación, Noraboa. Moitas gracias. Ainhoa, eu quero che facer unha pregunta. Por que esta canción cantada con pé de micro? Sentíaste máis segura? Sí, sentíame máis segura porque estaba bastante nerviosa. Sentíame como que temblaba moito e digo, bueno, así máis segura. Centrábame máis noutras cousas que... Pois créeme que o nervio cando un está nervioso para cantar unha canción está máis segura con el solo en man porque esta pode la mover, pode che dar a gana. E tocar o pé de micro pode dar... Eso, as tablas darán cho co tempo, xa verás. Pero a actuación estuvo moi correcta. Parabéns, moi bonita. Hubiérame gustado que non hubieras utilizado o pé de micro, pero bueno, esos son pequeñeces e manías mías. A mí a verdade, Ainhoa, es que as voces así aterciopeladiñas, así tamén afinadas, encántame, volveme tolo. O que sí, que ten razón Pili, o pé do micro aí que te estaba aí limitando un pouco. Penso que igual pode ser porque dicías que cantabas nunha coral, entonces creo que estades máis acostumbrados a cantar aí quietiños e tal. Xa, pero se non só hubiera traído unha canción lenta, tal, pero esta necesitaba un pouco máis de swing, pero estuvo moi... A actuación que é o que vamos a elo, que a túa voz, o teu afinamento estuvo correcto. Pero e se pasas mañana, para mañán, quitarías o pé de micro? Bueno, se me propoñedes, eu sí. Hai que pôr retos. Ti di que sí, quedas ben. No, mañá quito. Aí estamos, ti di que sí. Despois fai o que queiras, pero ti di que sí. Menuda estrela da Ainhoa, primeira vez nun plato de televisión no de Xuntos en directo, esa vez no peto público e o xurado. Corre aí o backstage e moita sorte, Ainhoa. Bueno, pois estamos aquí con Antonio, benvido a Xuntos. Hola, moitas gracias por contar comigo. Bueno, unha maravilla, coñecemos tamén a túa galiña que estaba aí ao principio do vídeo. Era un Kiko, foi mágoa porque o levou un gavilán. Que me dis? Sí, é mágoa decilo porque dá pena, pero sí, claro. Ai. Sí. Claro, sí, pero bueno, xa hai un tempo, O galiño hoxe igual o verá sido moi bello, maior de edad. Bueno. Pero bueno, eu Pois consolo nada. que me queda. Pero coñecémoste un pouco máis a ti, que traballas na construcción e que isto é un hobby, rapaces. Pero que lle tocabas, o acordeón ou o galo? O galo cantábame a min e eu tocaba. Pero además non tiñas entrenado porque se subía aquí o hombro todo. Sí, pero deixou o sello, Ah, sí. Porque tuvo muchísimas visualizacións en Facebook
Decíame que era un montaje, dices, pero un montaxe non é, porque me deixou a copia aí na A escola. xente non cría que era de verdade que o Claro. galo estaba, que tamén valería como talento, o galo aí Sí, subindo. sí. O galo vivía no galiñeiro e a miña dona non mo deixaba traer para casa. E esa mañán É ou que tarde tres un multitud. aproveitei que estaba traballando e dixiste a miña. Estivemos facendo uns ensaios e o galo cumpliu mellor que a min. Entendo un pouco por onde pode ir a túa actuación de agora, Antonio. Que nos vas a facer? Non vai polo galo. Non. Non vai polo galo. Podría ir tranquilamente. Claro. Igual non teño máis oportunidades, pero se as teño, igual me inclino porque eu, máis que nada, son dun grupo de gaiteiros, do grupo Agarimo de Palas de Rei. Desde aquí un saludo Por suposto. pa o presidente Manuel Pardellas, pa o meu profesor, pa miña dona, e bueno, e pa todos os demais. Vale, Claro que nombralos sí, a todos. pois Antonio, imos a Entonces, disfrutar da túa iba a arte. decir que a hoxe inclineime por unha peza italiana, non? Ah, moi ben. Pero teño moitas galegas. Claro, Vale, que moitas, igual lle gústame fai un tamén. homenaxe aquí a Pina. Home. Un aplauso para Antonio. Bravísimo, Antonio. Esta canción era Marina, non? Sí, Marina. É italiana. Sí, Marina italiana, ahora non me acordo de quen. Está claro Marina, que me eu quiero casar. doume conta, hai xente aí que máis son máis xóvenes que a min e dicime, que nerviosos estamos, eu estaba tranquilo. Pero cuidado, cuidado, porque como se suele dicir a mí na casa, sáleme ben, E aquí parece que impoñedes, parece que se me traban os dedos. Porque, claro, iba a preguntar, porque eu notei aí certas cousillas. Unas caralladías. Nada, é que iso con ensayo pásase, pero a que a veces os nervos hagan malas pasadas. Seguro que lle pasou aos máis profesionales. Totalmente, eso ni no dudes, eso ni no dudes. Con que viñeches hoxe? Por que me chamastes? Que eu estaba... Con que? A pensei que dicías por qué. Viñen con meu amigo Víctor Lamas, un gran señor que lle comprei o primeiro acordeón, e veu co seu fillo, vai a cumprir 98 anos, e conocí no 98. Pero un momento, Antonio. Ese home que estou vendo aí sentado... Ese. Que non o vía, non sabía onde estaba. Mira. Sí. Estaba te vendo atentamente dende primeira fila, Antonio. Que ben, que maravilla. Encántame o espírito co que veñen sempre os nosos concursantes. Angelina, ti es a coreógrafa do grupo. Correcto, soy la coreógrafa. Hola a todos. Hola, que tal? Gracias. Bueno, aparte de que estades guapísimas, por certo, é a primeira vez que estades nun plato de televisión. Vexo que xa bailastedes, tedes unha gran experiencia, pero nun plato de televisión. Yo como solista lo he hecho, pero es la primera vez que traigo a mis chicas. Genial. Mira, eu vou a contar unha cousa, Tania, que es que todos os días hai que aprender unha cousa nova. Sí. Antes pasoume que estaba aí afora, e atopeime coa coreógrafa e díxenlle, pides a bailar danzas do ventre, e díxome, non, eso é o que se fai no baño. E toda razón, porque chámanse danzas orientales. Entonces gústame esa corrección. E quería recalcalo que gracias por la corrección. Muchas gracias. Tens toda a razón do mundo. Sí, señor. Danza oriental y folclore egipcio. Pois deseando os verbos. Claro que sí, imos aprender unha cousiña máis. Un aplauso moi forte.
Bueno, que hipnóticos os movementos de Masutru. Ballerina, ven aquí. Que vos pareceron, rapaces? Calidade. Moita calidade. Bueno, a mí parece increíble saber manejar o pañuelo co corpo, co tronco, cos pés, cas más, con todo. Parece tan complicado. E a maneira na que moven a cintura, non? Totalmente. O sea, pareceme increíble tamén. Gustoume moitísimo, chicas. A verdade que sí, que ademais super risueñas, moi compenetradas. Gustoume moitísimo. Muchísimas gracias. Esto para mover así a barriga, esto leva tempo, non? Aprender, digo. Usualmente cada cuerpo es diferente, pero tenemos, digamos que un tiempo estimado dentro de 3 a 6 meses para que el cuerpo empiece a soltarse muscularmente hablando. Pero hay gente que lo pilla muy rápido, hay gente que necesita un pelín más de tiempo, entre 3 y 6 meses. Teño unha pregunta. Isto adelgaza? Por Porque supuesto. Se adelgaza, empezou xa. Es una actividad cardiovascular fuerte, ¿no? Cuando estás entrenando y etcétera y en las clases. Sí. ¿Por qué pensé Claro que quemas. Claro que quemas calorías. E para ir ao baño tamén creo que vai ben. Ai, tamén. De cabeza. Que grande sois. Por eso preguntei eu. Bueno, pois aquí todos tomando nota. Moitas grazas, rapazas, e moita sorte na final. Que pasada, Carolina, benvida a Asuntos en Directo. Gracias. Encántame os que son artistas compositores como a ti e teñen esas inquietudes xa, Rubén? Chámame a atención, además, que moi xoven empezou aí a compoñer e teño que dicir, non quero meter presión, pero hai as veces que chega alguén e eu noto xa que a cousa vai pintar ben. Ti tranquila, pero a ver como faz, pero a mí xa empeza a gustarme a cousiña. Hola, Carolina, benvida ao programa. Estou mirando que sufriches bullying. Sí. Cantar foi a túa vía de escape? Sí, cantar y escuchar música era lo que más me distraía y hacía que estuviese un poco fuera de esa realidad. Estupendo. A música salvoute? Sí, totalmente. A veces é moi importante, a veces é moi importante contar as cousas que che pasaron. Sí, precisamente escribo música para poder contar lo que me pasa y que otra gente pueda sentirse un poco refugiada en eso. Deseando escoitarte. Teu tema que vas a facer hoxe é propio? Hoy no. Mañana si paso, entonces sí. Perfecto. Muy bien. Pues Carolina, moita forza e moita sorte. Un aplauso. Gracias. Something's got a hold of me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Oh, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep from tearing the skin on my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not here with me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Madre mía, deteus o tempo aquí no plató de Xuntos, Pues totalmente. De que era esta canción? Perdona, que ahora non caio. ¿Cómo? De que era esta canción, Carolina? Teddy Swims. De Teddy Swims. Dios, moi ben interpretada, porque pensei que me ibas quedar sin aire. Pero non, tiñala moi... tiñala moi, pero moi controlada. Parabéns, gustoume a actuación. Gracias. Parabéns. Sí, a mí tamén me gustou moitísimo, gustoume moito a personalidade que tes ao cantar, esa garra tamén que notei na interpretación. Sinceramente, como dixetes que compoñías cancións, quedeime como caspiniña de que me gustaría escoitar unha das túas propias cancións, porque se lle pos estas ganas a unha canción que non é túa, feita, escrita por ti e producida por ti, que ademais
Noraboa porque valoro moitísimo a xente que se curra dende cero todo. Gracias. Nada, Rocío, rapidiño. Non, é que Rubén acertache de pleno. Es que teño que dicir que teño dotes sobrenaturais para dos domingos e tal. Eu es que son adiviño tamén. Eu cheiro talento. A que cheira aquí? A talento cheira aquí. Gracias. Es que non quero dicir nada máis, xa dixeron as miñas compañeiras. Pili recalcou o de aire. É un tema que precisaba de coller aire de rebote, que non tiñas tempo para coller aire. Felicidades. Unha pasada, está emocionada, deixáchesnos a todos flipando. Vaya papelón ten o Seo Surado. Un momento, 7:20 da tarde que está a chamar o comité. Vou, Estate quieta, collo eu. Pero... Sí? Iso che fai co programa. Ajá. Ai, por favor, para esta muller. Como Sí. súa casa, non veo todo o día. Vale. Bueno. ¿Qué pasa? Quedemos tranquilas, vamos un segundo. Ajá. Sí. Garbanciña, ¿qué pasa? Parecen amigas de toda a vida. A ver, que di que quere falar contigo. Conmigo. Garbanciña está celosa porque o comité pide Hola. unha canción. Porque aquí solo pido cancións, Pila. Hola, ¿hay alguien ahí? Se está inventando todo. Garbanciña estáse xogando a súa permanencia en xuntos. Ai, que te botan. Por espabilada, por coller o teléfono. comité? Pa que coño o teléfono se non era teu? Non viñachen todo o día, era esa hora. Mira como trena e como está a temblar. Isto é o que escoito eu dende fai semanas. Bueno, Pili. Eu non quero que ller nunca, Ai, que medo. Non fixeches nada, non. Garbanciña. Precisamente por eso, non pegar pau. Bueno, non te preocupes, non te preocupes. Onde estabas Que me traigo metida? uns clines ou algo. Onde estabas metida, Garbanciña? Bueno, imos a publicidade. Eu vou chamar o comité, isto non pode quedar así, Agora volvemos. Teño, Rocío, que gusto teño. Uf, 7:28. Que dixo, Dios mío, que estou moi nerviosa. Ai, Garbanciña, é que más lías moi pardas, Non, mas lías Garbanciña. non. Quen é ese señor que quere? Tivemos unha publicidade moi tensa, Ai, eu estou co corazón nun puño. Non, Garbanciña, é que estás vendo, é que estás aquí hoxe, segues en xuntos, grazas a Pili Pampi. Bueno, era o que me faltaba, tamén cho dixo. Pa que vexas despois que reniegas de Pili. Eta por riba. Eso. Anda por riba. Non mereces, Si tuve que poñerme de rodillas ante o comité. Eso sí. Para que vostede queden xuntos. Non, Bueno, é que gracias. digo che máis, Garbanciña, abanica. É que dixo o comité que este era o primeiro aviso, que a próxima vais fora. Bueno, pois que se prepare para o segundo. Ala, veña, marcho, que teño moita prisa. Pero esta muller Non aprende, Mira que é que dá igual todo. Non volvo por ela máis, Non volvas, Non merece a Pili. pena, Pili, non. Soberbia. Quedas mal para nada. Que maneira de agradecermo, É que la entra collo teléfono, responde yo comité, que estamos aquí todos agobiados co Tamén comité. te digo que merecía da súa medicina. Tamén, Dille ben. tamén xa falarei que o me dixeron os seus veciños, que non hai Dios que aguante. Buah, en serio? Normal. Sí, chamoume a mí unha veciña, díxome que era unha chula, unha chulita. Madre mía, eso contano, é que ahora temos que ir co veredicto, pero eso... Mañá conto. Madre mía. Bueno, 7:29 minutos da tarde, están xa os nosos concursantes agardando tensos. Hoxe tivemos unha das semifinais rapaces máis talentosas que lembro. Pero xa sabedes que unha de vos mañá non pode volver a nosa final. Así que imos a co veredicto, como sabedes nesta terceira tempada, a primeira pregunta sempre é se o noso xurado vai valorar, vai puntuar os concursantes. Pili, imos con Marta. Ides a puntuala? Vamos a puntuar a Marta. Marta, non teño moito que decirche, porque a verdade é que a túa actuación foi sublime. Tes 15 aniños, si controlas a afinación como a controlas con 15 anos e co pouco tempo que levas de clases, porque tampouco que leves moito tempo, 1 ano e medio, non? Pois síguete formando así, porque de verdade que tes moitísimo talento. Eu esta tarde, pola miña parte, vouche dar un 9 e noraboa. Un 9.
Eu, Marta, a verdade é que tamén teño pouco que dicirche, polo que con quen vou a falar é coa túa abola, con túa aboa. Mary, a aboa de Marta. Menuda neta que tes, como canta, chavala, menuda artista, 15 aniños, a cousa promete. Polo que, Mary, mira pa aquí, a túa neta, casi a excelencia. Vai levar 9 puntiños. 9 puntos. Marta, pouco máis che vou decir cos meus compañeiros que me encanta a túa seguridade. De feito, viñeches a cantar co teléfono detrás, non sei te daches conta, viñas tan tranquila que trouxeche o móvil no pantalón. Observadora, Sí, é que é un minuto. La verdad que non me din conta. Pero... Habías de dar conta se empezase a vibrar. Pois ala Sí, viña é verdade que a xente non o ve podo. Sí. Aquí, efectivamente, a Pili non se lle escapa nadiña, Aí o levabas, Pois efectivamente. imagínate tranquila que estuvo cantando que ni se dou conta que tiña o móvil detrás. Xa te dixen, houve momentos que pareceche Shakira e eu esta tarde apeteceme que veñas mañá e vouche dar un 8. Gracias, moitas gracias. 26 puntos, vaya estrea nun plató en Xuntos. Estás contenta? Moito. Imos con formación on Hills. Ides a puntuar a estas fermosas rapazas, xurado? Sí, vamos a puntualas. Moi ben. Chicas, díxemolo antes, estivestedes moi ben. Sí que é certo que eu vou estar un pouco máis exixente porque creo que hoxe pois hai moitísimo nivel, ao longo tamén de toda esta tempada hai moitísimo nivel, entón esas pequeniñas cousas que ao mellor noutra edición pois pasarían desapercibidas, hoxe teño que facer máis fincapé nelas, vale? De todas formas, repito, estivestedes geniais, gustoume moito a vosa actuación, pero esta tarde vou a dar un 6. Chicas, a miña opinión é unha opinión máis, como pode ser de calquera outra persoa. Simplemente son sensacións. Eu sentín con vos o que vos dicen antes, que igual hai algo, non sei o que falloume un pouquiño, que non quero dicir que este mal porque encantoume, pero teño que asustar o meu pensamento coa nota. Entonces, esta tarde tedes 6 puntos da miña parte, vale? Un 6 de Rubén, Pili. Eu teño que decirvos, como vos dixen antes, que a min faltoume algo, tamén unha apreciación moi importante que dixo a vosa profesora, que levades moi pouquiño tempo xuntas, ensayando, eso tamén se nota un pelín. Pero bueno, é que eu penso que con práctica e formándose moitísimo máis pode salir moitísimo mellor do que saleu hoxe. Pola miña parte, eu vou a dar un 6 tamén. Un 6, 18 puntos. Imos alá. É que sábado tivemos hoxe, Tania. Imos con noso seguinte concursante, Betoz, vaya dueto aí con Tania Beiras. Está o xurado repasando papéis. Madre mía. Vamos a valorarlo. Vades a valoralo, perfecto. Tania. Beto, a verdade é que a versión que fixeches é unha versión con moitísima personalidade, creo que se nota tamén que eres cantautor, que compós as túas propias cancións e eso notase tamén a hora de interpretar outros temas de outros artistas. Ademais, era a primeira vez que escoitaba na voz dun home, creo que non puido ser mellor, a primeira vez, dende logo, unha personalidade increíble e un gusto para cantar tamén moi bonito. Noraboa, eu esta tarde vou dar un 8. Un 8 de Tania, a túa compañeira de dueto. Non, o compañeiro de dueto son eu, tampouco vos pasedes, por favor. Un pico que se me cera o rapaz. A ver, home, eu teño que defender o meu, por favor. Beto, de boas. Teño que dicir que dame a sensación que tes moito que amosar, que solamente ensinaches un pouquiño de que ti tes, pero como son vidente tamén, ulo que hai moito máis aí detrás. Dicías que facías pop, que faz rap, entonces eu quero descubrir ese Beto que ten moito máis que ensinarnos. Apetéceme que estés mañana aquí, por eso douche 8 puntos. 8 puntos de Rubén, Pili. Señor vidente, sí, señor. Eu non me equivoco. Non sabía que tiña un vidente de xurao. A próxima profesión de Rubén de Humano. Beto, o que che dixen antes, cuidado, foches o límite en algunhas partes. Eso con ensayalo... É dicir que a canción tiña pensada cantala máis alto, despisteme completamente os nervios
tiven que empezala máis abaixo e por eso ao final hice un agudo que non tiña previsto, foi improvisado e saiu como saiu. Oye, pero está de vez que reconozcas os teus fallos porque deses aprendes. De todos aprendes, exacto. Totalmente. Moitas Un grazas. 8, meu rei. Moitísimas grazas. 8 puntos, 24 puntos para Betoz. Imos con Ainhoa, puntuamos a Ainhoa, Tania, Pili, Rubén, que repasa notas. Non vamos a dar máis dilación, vamos a puntuar. Ainhoa, deixa de emblar porque non tes por qué. Leva así todo o tempo. Está que non pode estar quieta. Tes unha voz increíble, de verdade, e esta era a primeira vez que aseguroche que vai a ser de moitas, vale? Porque estiveches increíble, unha voz preciosa, preciosa. A min gustoume moitísimo a túa actuación e por eso esta tarde vou dar un 9. Un 9. Moitas grazas. Rubén. Eu, Ainhoa, decía que encántame as voces así aterciopeladas, finiñas, e dicíate tamén o do micrófono. Quero mañán tola tampouco, pero quero que o micro sea o teu punto de saída, que recorras un poquinho todo o espacio que temos aquí no escenario e que disfrutes, que te des a oportunidade de aprender, vale? Esta tarde, da miña parte, 8 puntos. 8 puntos. Moitas grazas. Ai, no, xa pasou. Reláxate, estou imaginando que tes un calipo na man en vez dun micro e ese calipo sale disparado, porque está cas dúas mans. Eso era o que che decía eu antes, non? O de cantar esa canción tan alegre, tan divertida, pois con pé de micro chocoume un pouquiño. Pero si pasas mañán, colle confianza, arriésgate, porque inda que teñas nervios, colle esta man, pero esta falan, sabes? Ole, o que faga falta, e disimúlase perfectamente mellor, vale, Ainhoa? Eu pola miña parte vou xa dar esta tarde 8 puntos. Moitas 8 grazas. puntos, 25 puntos para Ainhoa, outra que se estreaba hoxe en un plató aquí en Xuntos. Imos a con oso acordeonista Antonio. Ides a puntuar Antonio esta tarde, rapaces? Sí. Y como eres adivino, sí, vamos a valorar a Antonio. Antonio, gústame moito que a túa afición sea o acordeón, é un dos meus instrumentos favoritos, que non sei se a túa profesión non significa que non o fagas ben, por suposto, hai notas e que hai horas de ensayo, e ao mellor que sí, que os nervios bueno, hai algunha notiña, pero a verdade é que a min gustoume moito a túa actuación. Sí que é certo que, bueno, hoxe estou moi exixente. De todas formas, gracias polo rato que nos fixeches pasar e pola boa música que nos fixeches. Esta tarde vou a dar un 6. Un 6, Rubén. Antonio, a min o que máis me gustou foi a relación que tes con ese home, ese chaval, perdón, que te vendeu ese primer acordeón e que o vínculo siga aquí por moito tempo, esperemos. Miña nota é 5 puntiños, vale? 5 puntos para Antonio. Pili. Antonio, a que a televisión impón? Pensei que non, porque eu a veces tócame facer alguna tocadiña así. Sí, impón, Antonio. Bueno, como nada. Pero impónme a mí que teño 30 anos de trayectoria, imagínate que aos que estades empezando. Sí, é certo. Cando teño que cantar unha canción en directo aí, non as teño todas comigo, non vais a pensar, As cousas non son como son. Eu esta tarde vou dar un 6, Antonio. Moitas gracias. 6 puntos para Antonio. Ben. Que pasada, 17 puntos. Imos con Masud Trup, xurado. Ides a puntualos? Vamos a valorar. Chicas, a min gustoume moitísimo, transmitistesme moi bo rollo e ademais que o facedes genial, así que non teño moito máis que decirvos que darvos un 8. Noraboa. 8 puntos, Rubén. Chicas, eu noto moitísimo traballo diante do espello, das tres, quero que traballades moitísimo fora, bueno, por eso facedes o que facedes. Esta tarde tedes 8 puntiños da miña parte. Eu xa vos preguntei canto tempo se aprendía a tocar, bueno, a bailar esta danza oriental maravillosa. A mí encantoume como fixestes, tomarei nota. Esta tarde levades un 7 pola miña parte. 23 puntos para as nosas Masud Trup. Madre mía, que apretado está isto. E quédanos unha valoración, a de Carolina. Ides a puntuar a Carolina? Ti que queres, Carolina? Puntuamoste ou non? Venga, vamos a puntuarte. Carolina, non teño moito máis que dicirche que estou desexando escoitar unha canción composta por ti. Gustoume moitísimo, un 9. 9.
Carolina, tes algo que te perturba, que te atormenta? Pois non, porque tes 9 puntos. 9 puntos. Carolina, pola miña parte, 8 puntos. 8 puntos. Isto fai un total de 26 puntos. Isto significa que Antonio, ai que magua. Pero non pasa nada, Antonio, porque aí está te vendo teu tío avó e ides a volver asuntos a facernos un dueto, sí ou non? Perfecto. Claro que sí, e nós volvemos mañá, porque a vida é moito mellor